Punto quinto, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 5 reguladora da taxa polo otorgamento de licencias de autotaxi e demais vehículos de alugueiro. Portavoz socialista, ten a palabra. Ben, pois o que explicaba con anterioridade, estamos tamén ante a taxa de ocupación de vía pública dos vehículos do Servicio Público de Autotaxis é tamén unha taxa de vengo anual, tendo en conta que estamos a falar dun colectivo de profesionais que están a realizar os seus servicios dando servicio público á cidadanía, un colectivo que na súa maioría está conformado por persoas autónomas e que sufriu os efectos da crisis, está a sufrir de forma constante para poder levar a cabo o seu servicio público a suba dos carburantes. Polo tanto, se antes falaba do grao de area, o volvo a reiterar, dentro do Concello, podemos darlle unha ventaxa fiscal, neste caso, que sería derogando a taxa por ocupación de vía pública destes vehículos de servicio público de autotaxi, polo que se propón aprobar a modificación da ordenanza fiscal número 5 reguladora da taxa polo otorgamento de licencias de autotaxi e demais vehículos de alugueiro para suprimir a tarifa por ocupación de vía pública de cada vehículo ao ano. Se xunta o anexo, obviamente, do texto definitivo. Segundo, dar o expediente a tramitación e publicidade perceptiva mediante a súa exposición no tabuleiro de editos deste Concello, nun diario dos de maior difusión e no boletín oficial da provincia, para que no prazo de 30 días hábiles, dentro do que os interesados poidan examinalo e formular as reclamacións que consideren oportunas. Terceiro, considerar, no suposto de que non se presentasen reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado, que o acordo definitivo, en base ao artigo 17.3 do Real Decreto Legislativo 2/2014 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e cuarto e último, comunicar o presente acordo aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e efectos oportunos. Portavoz de Tanto Sen Común. Grazas, señor alcalde. Sin estenderme, enténdemolo como positivo e bon, unha cousa que pode axudar a este gremio. A recadación non é moita, é sustentable o feito e vamos a votar favorablemente. Gracias, señor alcalde. Ben, teño que manifestar no nome do BNG que non entendemos, non acabamos de entender a motivación da proposta que se nos expón. Tal vez poida ser que non poidamos asistir á xuntanza na que se debatiron estas e outras modificacións que están ainda enriba da mesa, mas xa digo, non acabamos de entendela e nos queda un pouco no aire coa explicación que se nos acaba de dar agora. Evidentemente, está claro e fora de toda dúbida que é un colectivo maioritariamente de persoas autónomas e está claro e fora de toda dúbida que a maior parte dos autónomos e autónomas do noso país teñen problemas, moitos problemas para chegar a fin de mes, mas nós entendemos que non é só neste sector en concreto e vou tratar de me aclarar. Si a cuestión é, como parecía apuntar o Concelleiro de Economía no relativo aos carburantes, nós entendemos que a modificación deberá ir nas outras partes do tarifario e non no relativo a ocupación de vía pública. Quero dicir, porque nós non lle vemos sentido, nin coherencia en todo o corpus impositivo do Concello, eliminar aquí a tributación pola ocupación de vía pública con uso privativo para desenvolver unha actividade económica e mantela nos restantes figuras. Está en exposición pública a de feiras, que conleva tamén o devengo dunhas tarifas, está terrazas, caixeros en vía pública, e seguro que me deixo algunha máis no tinteiro. Entón, non lle vemos coherencia. O correlato de ser para compensar a suba dos carburantes, que é o que nos explicaron agora, nós entendemos que tería máis sentido no tarifario, non na ocupación de vía pública. Mas, en todo caso, xa digo, se non o poden aclarar, porque honestamente non lle vemos corpo ao asunto, agardamos unha segunda intervención a formular o sentido de voto e máis nada. Portavoz de Tanto Sen Común. Estamos a falar de deixar de recadar 2.800 euros a un sector que está vivindo momentos difíciles e de cambio, como moitos outros sectores, se con esta supresión podemos axudar algo sen que nos cause unha alteración considerable do equilibrio de ingresos e gastos do próximo orzamento, adiante. Portavoz popular. Ben, non temos ninguna oposición, como manifestaron a maioría dos portavoces. Vemos que todo se aventaja bonificación para este colectivo que evidentemente está pasando nun momento crítico, se pasou máis,
Desde logo, a nosa postura vai ser favorable e aproveitamos, xa que falamos do colectivo dos taxis, tamén nos gustaría recordar aquela moción que había aprobada de intentar seguir buscando un espacio para os taxistas para que podan permanecer aí mentras están de garda. Portavoz socialista. Simplemente aclarar Aclárelle, que estamos a falar dun servicio público. Os exemplos que poñía das feiras ou dos queixeiros automáticos non é un servicio público ao uso. O segundo, o deixei ben claro, para paliar a situación económica que está a sufrir este sector, reitero, dun servicio público para a nosa veciñanza. E o tema dos carburantes é un ingrediente engadido que fai pasar a este colectivo unhas dificultades maiores. A motivación ven sendo esa. Portavoz de Betanzos Novo. Perdón, de Betanzos en Común. Non engadimos. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. Bueno, pues, a ver, nós, desde logo, non queremos ser obstáculo para que esta modificación da taxa se aprobe, non vemos nada que nos faga opornos como vimos noutras no seu momento, pero non acabamos de ver que se esa vía máis axitada, xa digo, podéndose modificar as contías que aparecen no resto do tarifario, que tería máis sentido con esa filosofía que explican vostedes, e mantendo a ocupación de vía, porque filosóficamente é outra cousa. É dicir, desde o punto de vista da actividade, é unha cousa completamente distinta, mas xa digo, optaron por esa fórmula, nós non imos poñer obstáculo, pero tampouco nos falta información para poder apoiala. Entonces vámonos a estar máis nada. Portavoz de Betanzos Novo. Portavoz popular. Señor secretario, que someta a votación. Sometes a votación o punto quinto, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 5, reguladora da taxa polo otorgamento de licencias de autotaxi e demais vehículos de alugueiro. Votos a favor? Abstencións? Ben, se aproba cos votos a favor do Grupo Popular, Grupo Socialista, Betanzos en Común, Betanzos Novo e a abstención do Grupo Nacionalista. Punto siguiente.